A Vigo, o Mercadillo, a vender os produtos que realizaron os nosos alumnos na cooperativa que creamos no cole. Este ano, a Diputación de Pontevedra ten un proxecto que se chama de Comprende, no cal anima os centros educativos a formar unha cooperativa para aprender a levar unha empresa e tamén para fomentar o máis importante de todo, que é o traballo en equipo, que aprendan a traballar entre eles. Entón, montamos unha cooperativa no cole, decidiron entre todos que se iba a chamar Especial Mans Especiais, e fixemos unha serie de produtos que viñemos a vender hoxe ao Mercadillo. Vimos aquí para vender os nosos produtos que facemos man, vendemos lapiceiros, caixas, mensaxes. Viñemos ao Mercadillo a vender os produtos, pero aparte porque ten unha parte moi importante o noso traballo, que é unha finalidade de solidariedade. Pretendemos os beneficios que teñamos, parte deles serán destinados á Fundación Amigos de Galicia e serán invertidos en leite para axudar as familias necesitadas da nosa vila. Parte dos cartos que ganemos debemos de Galicia, Amigos de Galicia. Este proxecto é importante, primeiro, desde o punto de vista de formar unha cooperativa, de que aprendan a traballar entre eles, que é algo que polo xeral non están acostumados a estar nas súas aulas, que son de poucos alumnos. É importante traballar en equipo, poñerse de acordo en todas as decisións que teñen que tomar. E despois é super importante ese punto de solidaridade, de axudar os demás. Nós somos un centro de educación especial que estamos acostumados a que a xente sea solidaria. E creo que chegou o momento de devolver un poquinho esa solidariedade e axudar a xente que necesita.